Ola, moi boas. Hoxe, Xoves Santo, temos tamén tempo para o noso espazo habitual adicado ao mar. No informar desta semana estaremos en Noia, que pecha a súa campaña marisqueira con resultados máis ben moderados. Falaremos tamén da caída da demanda do polvo, que provoca que en lonxas como a de Porto do Son non se estea a vender este cefalópodo. E falaremos co presidente de Portos sobre as solucións técnicas que se están a buscar para evitar a acumulación de area en certas vías da parroquia de Aguiño. Todos estes temas e moitos máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. €7 millóns de euros facturados. Este é o balance da campaña marisqueira de Noia, que esta semana pechaba ata o mes de outubro. Aínda que os resultados non son tan bons como en anos anteriores, dende o Pósito son bastante optimistas de cara á vindeira campaña. Moi bons precios, pero capturas non boas, non? A verdade sea dita, hai campañas boas, hai campañas non tan boas, tuvemos 9 ideas moi boas, pero este ano en todas as rías foi moi mala e a nosa, bueno, ainda quitaron un xornal, non? Pero, bueno, fixemos 7 millóns de euros en toda a campaña e 1.200.000 kilos tanto de berberecho como da ameixa. E, bueno, a ver se preparamos a próxima, que as perspectivas son boas, que hai moita cría de berberecho e ameixa, e, bueno, fortalecer o que é vigilancia, facer arados, quitar depredadores e a ver se en outubro é a mellor campaña, non? Ojalá sea, que, bueno, as perspectivas son boas, pero a ver en todo o verán a climatología o que fai e, bueno, se hai bons desobes, pois por ano se é mellor que este ano, non? Os mariscadores non volverán traballar nas súas concesións ata o mes de outubro. Mentres tanto, toca facer balance da actual campaña, bastante peor que en anos anteriores. Comparada co ano pasado, moi cativa. Eu non vin máis que o ano pasado, non sei dicir máis. Pouco marisco? Sí, moi pouco. A campaña foi mala. Marisco pouco, precios poucos. Eu se levo 20 anos no marisco. E como esta non me acordo nunca. A peor en campaña, en precios, mas en marisco. Ahora temos cría, a ver se non nos morre a cría. Bueno, bastante ben, pero mellor foi a do ano pasado que este ano. Sí, menos mariscos, sí. Pero ben, bastante ben. Podía ser mellor, outros anos foi mellor, pero bueno, non tuvemos mal. O berberecho moi pouco e máis os sueldos baixos, pero bueno, tampouco tuvo tan mal. Estuvo bastante ben. En valoracións como fixo o señor patrón maior, que a campaña era regular boa, eu non a vixo como regular nin boa, vixo a tirando a mal, porque non se desempeñou para a seguridade social, para o IVA, para o trimestre e para todas as cousas, o sea que non tuvemos margen ao beneficio. A escaseza de bivalvo que afectou a todas as rías galegas está detrás destes resultados. Que esta praia de toda a vida foi, toda a vida, eu son a terceira generación da casa de mariscadores. A praia sempre foi de berberecho, a meixa era un complemento, o sea, o que é a estrella, o autóctono, a mellor praia do mundo, a número 1 do berberecho é esta, e berberecho non hai. Aínda así, as cotizacións foron mellor do agardado, sobre todo tras o peche decretado despois do Nadal, que permitiu recuperar lixeiramente os prezos. E non é excusa ninguna en outras rías moito máis mal que a nosa, bueno, nosos primeiros os cabildos e o patrón queríanos que fora a mellor campaña, non? Pero, como digo, todos os mariñeiros acordan boas campañas e malas campañas, e esta foi unha campaña regular, non? Ganando un xornal, e, bueno, pois que vamos facer, os precios foron bons, e, bueno, esperar a próxima, como di outro. Durante o verán realizaránse tarefas de semente e limpeza nos bancos de cara a conseguir unha mellor campaña. Sí, agora o que quede é preparar a próxima, non? Hai, como dixen, boas perspectivas, porque hai moita cría de berberecho, hai cría de ameixa babosa, de fina, e, bueno, meter as nasas para coller os depredadores, para ser arados co barco novo que nos vai vir dentro dun mes ou 2 aproximadamente. Tamén se reforzará a vixilancia nos areais para controlar o furtivismo que sempre repunta durante a tempada estival. Baixa a demanda e, consecuentemente, o prezo do polvo, mentres que en rulas como a de Ribeira son optimistas, noutras lonxas como a de Porto do Son hai meses que non se vende o cefalópodo pola imposibilidade de competir cos prezos noutras lonxas.
O prezo medio do polvo descendeu en máis de 2 euros na lonxa de Ribeira con respecto ao mes de febreiro do pasado ano. Malia que si medraron as capturas, trátase dun incremento pouco significativo, polo que as verdadeiras causas da baixa cotización hai que buscalas no mercado. Pois resulta que hai 7.000 kilos máis. No 2012 estamos falando de 18.000 kilos e no 2013 de 25.000. Cun importe no 2012, nese período, nos 25 primeiros días, de 132.000 euros, e no 2013 de 122.000 euros, 10.000 euros menos. Claro, pasando o precio medio de 7,03 no 2012 a 4,90 no 2013, máis de 2 euros en kilo no precio medio do pulpo. É un descenso bastante importante, non se debe tampouco ao aumento de capturas, porque significativamente tampouco hai tantas capturas. Eu creo que ten que entrar pulpo principalmente de Marruecos e de Portugal. Creo que en Vigo se están vendendo cantidades bastante grandes de pulpo de Portugal, cantidades enormes. Outro posible factor podía ser que os frigoríficos teñen un precio moi alto. Compraron o ano pasado a 7,03, un precio medio bastante alto, teñen o pulpo acumulado aínda, e hasta que vendan ese pulpo caro, pois non poden entrar comprando pulpo máis caro, senón que teñen que ir comprando pulpo e vendendo o stock que teñen caro, para que lle entre o produto máis barato. Malia que a situación non é boa na rula ribeirense, son optimistas e agardan un lixeiro incremento dos prezos coa proximidade da Semana Santa e á vista do paro previsto a partir de maio. O plan de explotación está previsto pechar en maio, vanse incorporar a ameixa pecha ahora o 28, vanse incorporar unhas cuantas embarcacións máis á pesquería do polvo, pero bueno, tendo en conta de que empeza a Semana Santa, está con vistas a haber un peche de 2 meses, eu creo que repuntará un pouquiño o precio do polvo. Durante os 2 meses de veda avaliarase o estado do recurso e elaborarase un plan específico para a explotación do polvo. O proceso non estará exento de polémica, en vista das discrepancias xurdidas entre os pósitos das rías da Arousa e de Pontevedra en relación coa retirada das nasas durante a fin de semana. O plan de explotación continuou igual, como estaba. As cofradías do sur, eu quería que as nasas viñeran todos os días para a terra, os cofradías daqui e do norte, pois non, querían que quedaran e que traelas o viernes para a terra, e o plan de explotación quedou exactamente igual, á espera de acabar o peche de 2 meses, casi sempre de 2 meses, como está o recurso, e despois de cara ao inverno, pois decidirán como actuar nun novo plan de explotación. A verdade, cantas máis nasas haya no mar, máis pescan, eso está claro, pero bueno, vese que as cantidades tampouco son significativas. O descenso do precio non está por as capturas, non é porque haya moitos kilos, non. É porque os mercados están saturados a ese precio, e iso que Mauritania non está pescando, que non hai cefalopoderos pescando en Mauritania. Pois é o mercado, hai unha crisis xeral, frigoríficos teñen un stock bastante alto ainda por vender, e mentre ese stock non se despaga, pois o precio vais a manter. Esperamos, digo, que suba, quedan 2 meses para o paro, sin duda vai a subir algo o precio do polvo. Esta situación, xa difícil en Ribeira, tórnase moito máis complicada en Porto do Son. Na lonxa sonense non se vende polvo dende xuño, debido tamén á caída da demanda e á incapacidade de competir cos prezos doutras rulas, xa que teñen como referencia as cotizacións de Ribeira. Tendo en conta que o polvo supón entre o 70 e o 80% das vendas, é doado imaxinar a difícil situación que atravesa a confraría. Unha cofradía como a nosa, que administra unha lonxa de descarga e venta de produtos pesqueiros, donde a súa actividade principal, entre un 70 e un 80%, ven sendo as ventas de polvo. E en ese momento o polvo non se vende na nosa lonxa, e un pouco derivado de varios factores, entre eles, hai que decirlo, a crisis actual está arrastrando a todos os sectores, e o noso non iba a ser un menos, non? E en concreto, non hai interés por o noso produto,
por o noso polvo, porque temos a lonxa de Ribeira moi cerca. Entonces os precios que terían que dar aquí os compradores serían parecidos ou quizás iguales que os da lonxa de Ribeira, porque senón os nosos armadores, evidentemente, se vai máis barato, van a descargar aquí e levar a vender a Ribeira. E os compradores non dan máis precio, porque o que me comentan é que están comprando pulpo máis barato en outras lonxas. Entonces, bueno, como isto é a lei da oferta e da demanda, se un comprador consigue máis barato en outras lonxas, evidentemente non vai vir a Porto do Son a pagalo máis caro, evidentemente, e o noso precio de referencia, volvo a decir, é a lonxa de Ribeira. Entonces, en esa tesitura é como se estaba movendo a situación actual. Os compradores, eu comentaba con algún deles cal era o motivo, e o que me estaban a decir tamén que a eles as ventas tamén lle baixaron. Están vendendo casi a mitad do que vendían anteriormente. Entonces, claro, tampouco non teñen tanta necesidade dese produto. Incluso algún chegoume a comentar de que comprar para despois non vender ou non cobralo, incluso, pois que non preferían non comprar. E entre unhas cousas e outras, pois a situación actual é esa, non temos venta do noso produto estrella na lonxa, do cal a cofradía dos ingresos que genera nútrese de aí, cubre os gastos ou parte deles de aí. Entonces, pois esta situación de continuar a tendencia, pois a corto ou medio plazo, pois fai peligrar, diría eu, incluso a subsistencia da propia entidade. A isto engádese que non se está a retornar o 1% das vendas noutra lonxa á confraría de orixe, tal e como establece a lei. É obligación por lei de que todo afiliado, todo armador afiliado a unha cofradía que faga ou realice as súas vendas noutra lonxa, noutra cofradía, ten a obriga legal de retornar, extorno, chamase en galego, retornar o extorno a súa cofradía de orixen. Estamos a falar do 1%, o 1% que si retornan outras cofradías onde os armadores realizan as súas ventas, como por exemplo o marisqueo en Noia, e nós tamén lle devolvemos ou retornamos a outras cofradías que venden aquí, cando vendían o pulpo armadores de Portosín e da propia Noia, nós retornábamolle o 1% que se descontaba aquí aos armadores que vendían aquí as súas cofradías de orixen. Decir ten que en Ribeira xa non só o polvo non retorna, senón que tamén se vende alá o peixe, que se descarga aquí, o peixe e o marisco, e tampouco non se ve ese retorno. E, bueno, cando no momento de bonanza económica, cando as cousas vai ben, pois, bueno, pódese obviar ou non darlle non tanta importancia, o sea, pódese prescindir, pero coa situación actual, evidentemente, os gastos son os mismos, son os que son, non se poden reducir máis, porque a luz non vamos deixar as oficinas nin a lonxa sin luz, agua, o sea, o aluguer da propia lonxa, o aluguer das oficinas, o sea, os gastos non se poden reducir, e se os ingresos faltan, pois as contas son fáciles de botar, non cubrimos gastos, entonces a corto ou medio plazo ou tomamos medidas correctoras ou evidentemente a situación non se mantén. Se a tendencia continúa como ata agora, haberá que tomar medidas para garantir a supervivencia do pósito. A intención do patrón maior é convocar aos preto de 80 afiliados para expoñer a situación e decidir que mecanismos se artellan para aumentar os ingresos. Evidentemente, de continuar a tendencia, aumentar os ingresos vía cuotas, vía retorno, bueno, esta cuestión estaría por definir cos propios afiliados, darlle traslado nunha reunión de cal é a situación, con os números e a parte económica da cofradía encima da mesa, e que les digan cales son as medidas ou que é o que se pode facer ante esta situación, porque nunca tan ben dito, a cofradía vai a ir a donde os socios queren que vaya. A maioría das embarcacións da Confraría do Son dedícanse durante todo o ano ao polvo, artes de enmalle ou combinan co marisqueo a pé e a extracción de percebe. Esta última especie véndese na actualidade tamén en Ribeira, grazas a un acordo coa Confraría que retorna o 5,5% para axudar a cubrir os gastos correntes e de vixilancia.
O percebe, por exemplo, véndese na vendeduría da Cofradía de Ribeira, e o que pasa que por un acordo que se lle propuxo a Cofradía de Ribeira, e a proposta saiu ou surgiu da agrupación de recursos específicos do Percebe de vender en Ribeira, porque aquí tiñamos dificultade con que non tiñamos compradores, pero que se retornara un 5,5% para a cofradía, para cubrir gastos de axuda na vigilancia, que temos 2 vigilantes contratados, e inda que están subvencionados, pois tamén generan gastos para a entidade, e a agrupación decideu retornar non un 1, sino un 5,5%. E máis sumarlle a eso o 3,5% que nos cobran en Ribeira, estamos a falar de que un percebeiro que vende o percebe en Ribeira paga un 9%, ou descontañe un 9% das súas capturas, que sería unha fórmula ou algo parecido para poder manter a entidade. Portos de Galicia está a barallar 2 solucións técnicas para evitar a acumulación de area na Rúa Castelao, en Aguiño. Así o comunicou o presidente de Portos na súa recente visita a esta parroquia, na que tamén dou conta do avanzado na tramitación de outros proxectos que contribuirán a mellorar as condicións de traballo dos mariscadores. Os temporais deste inverno fixeron que o forte vento do sur desprazara a area da praia ata a Rúa Castelao. Para evitar a acumulación de áridos na vía, Portos de Galicia está a estudar 2 posibles solucións técnicas, co fin de corrixir o problema minimizando o impacto visual. Queremos comentar co patrón maior e co Concello 2 alternativas que estamos barallando para conter a area que se desplaza da propia praia hasta a Ceira, e a beirarrúa é un vial, e que, sobre todo, pois cando o vento é fuerte, provoca evidentes molestias, non? Entonces, do que se trata aí, e no que estamos, é, coas 2 solucións técnicas, ver cal das 2 é, por un lado, máis efectiva, pero por outro lado tamén queremos que esa solución técnica non plantexe ningún problema, digamos, de impacto visual, etc., que é o complexo da cuestión. O tema é que a que pode ter menos impacto, ao mellor non é suficiente para conter a area, e a que pode ter un pouco máis de impacto, pois sería mellor, pero bueno, por eso temos que consensuar, por eso viñamos aquí para falalo coa cofradía e co propio Concello. E hai que ter en conta unha cousa, que evidentemente cando sopla o vento, cando hai arenais nas proximidades das beirarrúas e dos viais, pois lóxicamente con este inverno tan complexo que temos, sempre se dá ese tipo de circunstancia. Nos en ese sentido agradecemos a colaboración que presta o Concello de Ribeira cando se trata de retirar ou de acopiar esa área, fruto desos ventos que son perxudiciales para que este no seu espacio natural, no que é no propio areal, e estaremos en ese sentido. Ademais de dar a coñecer os 2 proxectos na xuntanza mantida co patrón maior de Aguiño e o tenente alcalde de Ribeira, o presidente de Portos avanzou o bo ritmo a que marcha a tramitación de 2 proxectos demandados polo Pósito, o dragado de mantemento e a rampla de Varadoiro. O dragado de mantemento que habíamos comprometido hai uns meses, que xa está completo o que é a súa tramitación medioambiental, e que en consecuencia, ao tratarse dunha obra menor, unha obra ao redor de 40.000 euros, se contratará próximamente, en un tempo relativamente curto de semanas, e está previsto que ese dragado con ese importe supoña a extracción ao redor de 7.100 metros cúbicos de area, que se vai a trasladar a unha praia que está detrás do contradique. En relación a eso tamén, como habíamos falado o seu día co patrón maior e co alcalde, vamos a poñer en marcha durante este exercicio o que é a construción, prolongación neste caso, dunha rampa, que é a rampa que temos a nosas costas, ali onde está o Varadoiro, que suporá unha prolongación da mesma aproximadamente de 12 metros lineais de prolongación, e que permitirá, desde logo, pois dar servicio, un maior servicio ao sector profesional aquí. Estamos falando neste caso
un investimento alrededor dos 130.000 euros e que, insisto, agardamos poñer en marcha nos próximos meses, porque tamén xa está completada a tramitación desde o punto de vista do proxecto e todo o que corresponde. O patrón maior amosou a súa satisfacción ante a inminente execución destes traballos, que supoñen unha notable mellora das condicións dos traballadores. Acordado en facer o dragado a máis a ampliación da rampla, porque para nós é moi importante, porque temos un problema prácticamente cando son mareas vivas á hora de salirmos para o mar, que nos encontramos todos nunha situación ao mesmo tempo. Entonces, bueno, pois se a solución vai a ser, ainda que sea un pouquinho que tarde algo, pero polo menos xa estamos un pouco contentos, porque evitanos moitos problemas esa área que se acumulou aí. Quero dicir que aí na Rambla, bueno, pois para nos vai ser moi importante. O alcalde de Boiro recolleu en Baiona 3 bandeiras Q de calidade outorgadas a 3 areais do municipio: Barraña, Mañóns, Retorta, Carragueiros e tamén o Club Náutico de Cabo de Cruz. Estes distintivos súmanse ás 7 bandeiras azuis con que xa conta a localidade. O Concello de Boiro segue a apostar pola calidade como factor diferenciador da súa oferta turística. O alcalde Xoán Xosé Dieste recollía en Baiona os distintivos Q de calidade que outorga o Instituto Galicia Calidade Turística a 3 das súas praias: Barraña, Retorta, Carragueiros e Mañóns. Estes recoñecementos súmanse ás bandeiras azuis con que contan 6 dos seus areais. Mención aparte merece o Náutico de Cabo de Cruz, que en menos de 2 anos de vida conta xa cos 2 distintivos de calidade. Precisamente o presidente da Xunta destacou a necesidade de seguir apostando pola calidade dende todas as administracións a pesar das dificultades económicas. Quero dicirvos que a situación económica non nos vai en ningún caso a disminuir o noso compromiso co turismo, o contrario. As dificultades nos exixen máis esforzo. E por eso creamos nesta legislatura que acaba de comenzar unha axencia de turismo, como organismo único e interlocutor único entre a Administración Autonómica e o sector. E por eso presentaremos un plan estratégico do turismo, e por eso vamos a seguir apoiando a todos os establecementos que aposten pola calidade e que outorguen estes certificados que os acreditan en calquera guía de turismo do mundo. Pois poñemos o punto e final do informar desta semana cunha exposición sobre usos portuarios que durante toda a Semana Santa se poderá visitar na Estación Marítima de Vilanova. Nos despedímonos lembrándolle que o vindeiro xoves teñen unha cita á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón.